Os ripostinos participan no proxecto 21 días co galego. E máis, estamos encantados de poder mellorar o noso uso ca lingua galega, así que pensamos que algúns nenos e nenas de primeiro e segundo ciclo nos contarán a súa película favorita, xa que o proxecto deste ano é unha escola de película. Espero que vos guste. Ola, chamome Pablo, vou en primeiro a miña película favorita é Vai non hai máis que un, dous. Rocío quería cantar a lotería e cando era Nadal estaban colocando os adornos e dixo mentras que vos axudo vou ensaiando. E ao final da película estaban facendo unha obra de teatro e cando rematou esa obra de teatro, Rocío dixo colorín colorado, esta historia xa rematou. Adeu. Ola, chamame Martina e vou en segundo A e gustaríame compartir a miña película favorita con vos. Son a casa. Trata dunha familia que deixa só a un neno. E veñen dous ladróns, e Kevin protexe a súa casa. E logo a familia dase conta de que Kevin non está e van á súa casa a por el. E logo os ladróns foron detidos pola policía. Ola, chamome Tobías e vou en segundo B. E os quería compartir a miña película favorita, Os Minions. Os Minions son uns pequenos organismos que sempre queren seguir a un líder malo. E cando quedaron sen el, saíron da súa toba en busca dun novo líder. E conseguiron na convención dos viláns, Vilacón. E sempre querían seguir a súa nova líder, Scarlett Overton. Nos vemos en el siguiente video. Ola, chamome Martín, de terceiro A, e veño vos contar a miña película preferida, O Grinch. Gústame porque o Grinch salva a nena e a envolve. Nesta historia fantástica, o Grinch quere arruinar o Nadal, pero o pai e a nena non xo permiten. Adeu. Ola, eu son Lois de terceiro B. Veño vos a contar a miña película favorita, Rumi, villano favorito. Gústame porque é graciosa e divertida. Trátase dun vilá e os minions que intentan coller a lúa o consiguen, a lúa faise pequena e logo volve ao seu tamaño original. Ola, son Claudia de cuarto A e vou vos contar a miña película favorita, O neno do pixama de raios. Gústame porque quero aprender sobre os nazis. Esta película trata dun neno que se chama Bruno e o seu pai é un soldado nazi. Cerca da casa teñen un campo de concentración que Bruno pensa que é unha granxa. Despois, Bruno faise amigo dun neno xudeu e ao final da película o pai do neno xudeu desaparece e quereno encontrar. Entón, Bruno métese no campo de concentración, pero fixeron unha trampa e morreron todos os xudeus e Bruno. Ola, son Xiena de cuarto B e vou vos a decir a miña película favorita. É do revés 2. Trátase dunha nena que lle gusta moito o hockey. E ela vai ás clases. E nas clases fanlle moito bullying. Quen está controlando a nena son as primeiras emocións, porque logo veñen máis. Finalmente, Furia doulle sin querer o botón e non xouse. Fin, ata outro video.